Que tal saúdos? Avances para a concesión dos postos do primeiro andar do mercado. Vemos os detalles de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Xa están listas as bases para a concesión dos postos do primeiro andar do mercado. Sairán publicadas no Boletín Oficial da Provincia a vindeira semana e dende ese momento os interesados terán 30 días hábiles para presentar as súas ofertas para acceder á concesión de algúns dos 23 espazos dispoñibles. A solicitude dos postos do primeiro andar do mercado de abastos poderá facerse dende a vindeira semana. A partir da publicación das bases no Boletín Oficial de Pontevedra, os interesados disporán de 30 días hábiles para presentar as ofertas. Sacamos 23 postos a concurso. Destos 23 hai postos que son de 2 metros e postos que son de 15, vale? Porque levaban 3 unidades unidas, vale? 15 deles con extracción de fumes e 8 deles sin extracción de fumes. Os espazos diferencianse en 3 tipos segundo a situación e o canon que vayan pagar, e que oscilan entre os 301 e 357 euros. Nos pregos fíxase a valoración de solvencia económica da oferta entre 0 e 51 puntos e o proxecto comercial entre 0 e 49. Que teña, basicamente, o que se fomenten esas sinerxias ou esas complementariedades coa planta de abaixo, dicir, que os produtores, as produtoras de abaixo se convirtan en proveedores dos futuros concesionarios, que teñan unha estrategia de trazabilidade do produto que venden, que fagan un especial fincapé no uso das novas tecnoloxías. Os adxudicatarios recibirán un título habilitante por un ano, ca posibilidade de prórroga por 4 máis. Dende a data de resolución, 10 días despois do remate do prazo de solicitude, terán un mes para decorar ou obrar no posto. Nesta montaxe e nesta obra, no propio prego, introducimos 2 anexos. Un plano, non, para os postos os que se pode optar, e doutra banda o manual de obra e a identidade gráfica e corporativa que se debe seguir, porque é moi importante para nós que a imaxe e a homoxeneidade nos criterios de selección este bo. O Concello resolverá calquera dúbida sobre as bases e o proceso de solicitude. Si necesita asesoramento, si non entende algunha parte, algunha palabra, algunha fórmula económica que necesitamos meter, insisto, por lei, que se dirixa ou ben a administradora de mercado en horario de mañá no propio mercado, ou a xefa de servicio en Carnada Pena na Casa da Luz. Serán os novos concesionarios os encargados da limpeza das instalacións. Os horarios de apertura do primeiro andar do mercado serán das 6 da mañá ás 10 da noite durante a semana e ata as 11:30 durante a fin de semana. A nova praza de Virxe do Camiño recibe hoxe o cruceiro que se atopaba en Eduardo Pondal. A instalación da peza que ten sido restaurada é un dos últimos detalles que quedaban para rematar a intervención na rúa, que comezou en xullo e que está a piques de rematar. Contento por incorporar novos espacios de alta calidad á cidade de Pontevedra, non? Espacios, ademais, que no seu día eran barrios, non formaban parte do centro, e agora xa, de alguma maneira, son barrios, pero que forman parte do centro, especialmente da alta calidade que ten o centro da cidade, non? O alcalde amosouse satisfeito co avance das obras de reforma que rematarán antes do previsto. Tamén valorou positivamente que os cidadáns xa ocupen o espazo antes de que finalice a intervención e que se estea a notar a reactivación económica da rúa coa apertura de novos locais. O cruceiro, antes situado na intersección entre Xosé Casal e Virxe do Camiño, tiña problemas estruturais polo que se tivo que restaurar antes de devolvelo á rúa. Está dividido en 3 partes e instálase cunha peza central para reforzalo. O alcalde tamén opinou sobre as posibles dificultades de acceso a Montecelo, sobre as que teñen alertados arquitectos que están deseñando o proxecto de ampliación. Aínda que os considera problemas secundarios neste momento, o alcalde indicou que xa se están buscando solucións, como a creación dun acceso directo dende o nodo Pino. Sobre o transporte, aclarou que a realidade actual é que os autobuses van baleiros. En todo caso, nós xa estamos actuando neste momento, non? Porque está facendo un acceso directo desde o nodo Pino, operativo, que calculamos que teña 5.000, 10.000, pero pode absorber hasta 12.000 vehículos, non sei exactamente cantos, pero é un vial moito máis operativo que antes, non?
Respecto ao tema do transporte, oiga, bueno, estamos estudiando como podemos incrementalo. A realidade é que ahora mismo os autobuses de Montecelo van maleiros, non? Pero o máis importante é ter as instalacións, ter o personal, e o demais son absolutamente aspectos colaterais que, desde logo, eu son o máis interesado en que melloren, pero non é o importante. O que quero é que se avance no proxecto. Esta mañá, estudantes e profesores da Escola Superior de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia deron lectura ao manifesto polo que reclaman que os seus estudos sexan adscritos á Universidade Pública. A concentración forma parte do programa de movilizacións convocadas en toda España pola Plataforma pola Integración das Ensinanzas Artísticas no Sistema Universitario. Membros da comunidade educativa da Escola de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia concentráronse esta mañá para pedir a adscripción da titulación no sistema universitario. Con esta concentración, con las anteriores y las siguientes que haremos, reclamamos la adscripción de las enseñanzas artísticas superiores a la universidad, ya que ahora mismo estamos en una equivalencia a grado que no sabemos muy bien lo que es, nos genera muchas incertidumbres, tanto como estudiantes ahora como profesionales después. Entonces lo que queremos realmente es adscribirnos a la universidad y tener un título de universitarios. En 2010, unha sentenza do Tribunal Supremo retirou a titulación de grado para as ensinanzas artísticas superiores. Dende entón, os estudantes atópanse nunha situación de incerteza tanto en relación aos seus estudos como ao seu futuro profesional. Ahora mismo no sabemos qué somos, no somos un ciclo, no somos universidad, nuestros centros están homologados como centros de educación secundaria, lo que nos genera muchos problemas a los alumnos. Entonces, ser universitarios, aparte de que a los alumnos ahora mismo nos generaría muchas más facilidades, teniendo pues todo lo que tienen los universitarios, ¿no? Como mayores becas, más ayudas, y luego a la hora de salir al mundo laboral, a la hora de salir a Europa, tendríamos un título propio a nivel europeo y a nivel mundial. Ahora mismo vamos a Europa con nuestro título y nos lo pueden aceptar o no. A acción pretende facer visible o cansanzo de estudantes e profesores pola falta de solución a un problema de moi longo percorrido, que ten sido esquecido polas administracións educativas. Últimamente las respuestas que hemos recibido de la Xunta siempre han sido negativas, tanto a pedir reuniones con nosotros como a responder a nuestras plegarias, ¿no? A lectura do manifesto, a Universidade xa repetirase o 30 de xaneiro en centros de ensinanzas artísticas superiores de toda España. Cambiamos de asunto. Noites Abertas celebra a súa 20ª edición con preto de 100 actividades destinadas a mozos de entre 12 e 30 anos. O programa de lecer arrancará o vindeiro día 25 de xaneiro e estenderase ata o 6 de abril. Esta mañá presentouse unha nova edición de Noites Abertas, e xa van 20. O Concelleiro de Xuventude comezou comparando as cifras deste ano cas da primeira convocatoria, para reflectir o crecemento desta programación para os xoves pontevedreses. Empezou con 9 asociacións, unha empresa, 13 actividades en total e de investimento 6.000 euros. E estamos en 96 actividades, 161 monitoras e monitores, un director de actividades, 5 de persoal de controlador, 2 mediadoras en igualdade, temos estudantes de prácticas, temos, 21 asociacións e clubes deportivos, 18 empresas ou autónomos, 224 sesións diferentes, 14 espazos distintos e 18 xornadas en total. O programa ofrecerá durante 9 fins de semana actividades do máis diverso que pretenden atender os intereses de toda a mocidade de Pontevedra. A imaxe do programa, creada pola ilustradora poiense María Montes, retrata o que quere ser Noites Abertas. É unha porta aberta á noite, unha porta aberta en todos os sentidos, para actividades de entretemento, para coñecer xente, para integración, para a igualdade. A programación deste ano dá continuidade á de anos pasados, pero tamén inclúe novidades. Que é unha colaboración que temos co Salón do Libro Infantil e Xuvenil. Temos cantos de taberna para a mocidade, para que se animen e se sumen a esta grandísima xeira que cantos de taberna, que xa revoluciona a cidade pois durante todo o ano e tamén pois incluso nas festas, non? E tamén queremos que este presente en Noites Abertas. E outra máis, que fai do teu can un artista, que
que implica a participación e o coidado das mascotas. Noites Abertas ofrece actividades de lecer, musicais, deportivas, colaborativas e formativas, apostando pola igualdade. Vamos a facelo dúas vertentes. Por unha banda, formando ao monitorado con cursos previos que se comezarán a dar en breve e con outra vertente asistindo ás actividades, controlando que o que se lles aprendeu nos cursos, pois que se este levando adiante de maneira correcta, axudando, apoiando e tamén pois un punto de consulta para as dúbidas que poidan existir. Tamén se prestará especial atención á integración e respecto á diversidade. Continuamos co programa de acompañamento á mocidade con discapacidade intelectual, coa colaboración da Asociación Xuntos, que xa vimos desenvolvendo dende hai uns anos. Todas as actividades son de balde, aínda que algunhas teñen prazas limitadas. Cando a demanda sexa máis que a oferta, sortearánse. Tan só 9 das 96 actividades precisan prescripción, para o que se abrirá un prazo na web de Noites Abertas. Pinturas Alborada ofrécelles a Ollada de Giraldez. Saúdos, estamos na rúa Benito Corbal. De novo hai aquí obras de reforma urbana. Sen dúbida, podemos alcumala como a rúa máis mimada de Pontevedra. Nos últimos 30 anos tivo ata 4 reformas diferentes. As últimas están a desplegarse e desenrolarse nos vindeiros 4 meses. Xusto estarán listas para as próximas eleccións municipais. Cun orzamento de 147.000 euros, a empresa EC Casas, por certo, de novo, a empresa EC Casas leva o proxecto de eliminar estas plazas de aparcamento, ampliar as beirarrúas neste treito de Benito Corbal, concretamente entre Blanco Porto e Sagasta. E logo continuará co mesmo procedimento no treito seguinte da calle entre Blanco Porto e a Praza do Hospital. Se preguntarán, por que tantas reformas na rúa Benito Corbal? Probablemente porque, como algúns alcuman a esta rúa, é a Milla de Ouro, é o mellor escaparate que ten esta cidade, é unha referencia que vendemos facilmente no exterior. Quen ia a decilo cando esta rúa chamábase Progreso e logo recibiu o nombre definitivo, o actual, que corresponde, por certo, a un señor, un promotor inmobiliario que foi o responsable de levantar grande parte dos edificios que anteriormente había en esta rúa. Digo anteriormente porque moitos deles, como verán, xa son modernos. Aquí, neste panel, precisamente, lembran o tal Benito Corbal. Algo moi especial ten Benito Corbal, que parece a letra dunha sevillana, cando todos os gobernos municipais dende 1995 están a investir un tras outro cartos nas reformas sucesivas desta rúa. Primeiro foi Juan Luis Pedrosa, moita xente esquece ese detalle. Logo sí, chegou o BNG e fixo varias reformas. A máis probablemente celebrada co tempo foi a eliminación neste tramo das beirarrúas e a chamada plataforma única. Eso acontecía en 2013 e agora, 2019, abórdanse as ampliacións do tratamento nos treitos que hai un anaquiño estábamos a ver. Que ten esta rúa? Que ten de especial Benito Corbal? Boas noites. Pinturas Alborada. Dale color a tu vida. Pois así poñemos o punto final por hoxe, por esta semana, as noticias en Canal Rías Baixas. Vémonos o vindeiro luns, como sempre, a partir das 9:30, con máis actualidade. Pasen, bo fin de semana.